As desigualdades sociais entre os povos teñen sido motivo de reflexión e loita por parte de infinidade de colectivos en todo o mundo. Desde os lugares máis recónditos e pequenos do planeta ata os máis poboados, leváronse a cabo acciones de loita contra esta desigualdade que afecta a millóns de persoas. Entre estas accións atópase a reivindicación por un comercio xusto. A súa filosofía baséase en que a mellor axuda dos países centrais, os países en vías de desenvolvemento, e o establecemento de relacións comerciais éticas e respectuosas. As súas máximas son que non haxa explotación infantil, que os salarios sexan dignos, que se respecte o medio ambiente e que se promova a igualdade entre homes e mulleres. En Lugo, a Asociación Cova da Terra loita desde hai 15 anos por acadar unha mellor repartición dos recursos a nivel mundial. Como les din, o noso traballo é unha pequenísima ínsula no medio do océano, pero de ínsulas están feitas os arquipélagos. Na tenda da Rúa das Norias, en Lugo, a Cova traballa arreo no ámbito do comercio xusto e consumo responsable. A Cova da Terra somos unha asociación galega sen ánimo de lucro, afincada en Lugo, e que traballamos no ámbito do comercio xusto, do consumo responsable, realmente na procura de transformar a sociedade a través de programas educativos e de sensibilización, de prácticas comerciais xustas e solidarias e, de alguma maneira, de unha forma horizontal, e intentando que a transmisión desas ideas, desas cuestións filosóficas se podan trasladar á nosa vida cotidiana. Pois na Cova da Terra tenemos diferentes tipos de produtos, desde comercio xusto, artesanía de comercio xusto, producida en cooperativas de países do sur, por exemplo, unha sección tamén de libros especializados á venta, papelería reciclada, produtos ecolóxicos de producción local e tamén apoiamos a asociaciones de integración sociolaboral. Nos o que intentamos é ter unha cesta básica de forma que a xente poda facer toda a súa compra aquí con unha seguridade de produto sano, ecolóxico e además producido con dignidade. Entón, o produto fresco indudablemente se vende todas as semanas, se trae directamente dos produtores e quizá é o que máis se ve moverse, salir, digamos, todas as semanas. Logo temos graneles, produto envasado que xa se vende con un pouco menos de frecuencia, lóxicamente, e outro tipo de produtos menos básicos son os que siguen a continuación con menos venta. A marxe de ganancia da tenda é moi pequena. O único que pretende a Cova como ONG é manter o local, que a tenda se poida manter por se mesma e que o consumidor poida ter acceso a produtos ecolóxicos e de comercio xusto. Pero o traballo da Cova da Terra non remata aí. Desde fai 15 anos realiza un intenso labor na formación e sensibilización en torno ao comercio e cooperación internacional, consumo responsable, economía alternativa e outros temas relacionados. Temos un programa educativo que está dirixido a centros educativos, a centros escolares, tanto de primaria como de secundaria. O programa educativo empezou sendo unhas pequenas charlas que ofertábamos a escolares para poder falar de comercio xusto e consumo responsable e logo xa se asentou como algo máis sólido, digamos, e estamos en este momento traballando con moitos centros educativos non só de Lugo capital, sino da provincia e incluso de algúns de fora da provincia de Lugo tamén, según nos van solicitando a nosa presencia para dar charlas, obradoiros sobre comercio xusto, consumo responsable, xa digo, tanto con nenos pequeniños desde primaria e incluso rapaces de secundaria tamén. Temos, ademais, materiais de elaboración propia sobre comercio xusto e consumo responsable para apoiar todo isto. Damos apoio ao profesorado para que podan eles utilizar directamente eses materiais e temos tamén directamente en liña na web, en internet, un portal educativo para que podan tamén os profesores e directamente os alumnos utilizar as fichas que temos ali para poder traballar os temas de comercio xusto e consumo responsable. Dentro da tenda atópase o local social da asociación, onde se celebran a maioría das actividades que realiza a Cova da Terra, desde charlas, cursos ou obradoiros. Tamén pretende ser un local social aberto a outras organizacións.
No local celébranse reunións e actividades doutros colectivos que utilizan tamén, e cando é necesario, os recursos tecnolóxicos que a Cova foi conseguindo ao cabo do tempo grazas ao apoio das institucións públicas. A parte máis central da asociación son as actividades de sensibilización e de formación que realiza, ¿no? Entón, realizamos pois charlas, obradoiros, organizamos xornadas, cursos, todo elo vinculado tamén aos temas que máis traballamos, sobre todo comercio xusto, consumo responsable, soberanía alimentaria, economía internacional, todos estes temas, ¿no? Por exemplo, como un exemplo, ahora en este momento estamos celebrando unos cinemas, un ciclo que chamamos Cinemas con Conciencia, que este ano estamos dedicando ao abandono do rural, ao problema do abandono do rural. Logo, por exemplo, temos clubes de lectura, moitas das actividades que temos intentamos facelas en colaboración con outras organizacións para que nos conten en que son expertas esas organizacións e poder ter debates sobre temas interesantes, variados. Os clubes de lectura, por exemplo, se realizan con implicadas no desenvolvemento. Temos bianualmente unas xornadas de economía alternativa nas que intentamos tamén cada vez introducir temas diferentes sobre o que é a economía internacional e as alternativas para intentar cambiar as cousas que nos parecen que non funcionan ben, non? Temos tamén moitas campañas, por exemplo, a última campaña na que estamos traballando é a de Madeira Xusta, xunto con outras organizacións, con Copade, por exemplo, con a Organización de Comercio Xusto, que trata moito este tema, en un intento de que tamén a xente se fixe na compra de produtos da madeira para unha mellor xestión forestal sostible. En ese sentido realizamos tamén xornadas de xestión forestal sostible, que son casi as primeiras que se celebran en Lugo sobre estes temas, ¿no? Tentamos introducir temas novos cada vez nas actividades que facemos. Realizamos tamén moitas charlas que nos encargan outras organizacións, por exemplo, en cursos que organizan outros colectivos, en universidades, porque, bueno, para ir a falar do que é o comercio xusto e o consumo responsable. Todo este labor é produto do compromiso, da ilusión e do traballo de todas as persoas que integran a Cova desde o seu inicio. Un inicio que tivo como punto de partida o ano 93, cando un xoves decidiron mobilizarse activamente en favor dunha maior cooperación internacional.